Pois quizá iso, apórtame poder estudar o que no seu momento non puiden, e darme a oportunidade de facelo, pois é iso, agora teño unha edad, teño que traballar, teño que manterme, e senón pois non sería posible, entonces isto fai posible. Moito. Apórtame cultura e sabiduría. Ben, home, é raro despois de tantos anos, pero bueno, desde que se empeza e se lle colle o ritmo, pois moi ben. Moi contento pola xente, polos profesores, polos compañeros, hai un bon ambiente. Pensar que despois de sacar o título de bacharelato ter máis posibilidades no traballo, no buscar traballo. Me sinto a gusto, sinto-me cómoda e que estou ocupada. Que para mí é moi importante ter a mente ocupada, non estar coa mente é máis que xa tonta tamén. A tontarás que tamén un poquinho menos así. Todo ben, a gusto, os horarios son bastante flexibles, tes tempo para ir a casa, estudar máis, preparalo máis, e aquí danche as axudas que ti precisas, tanto nas titorías como nas clases. Para min é unha experiencia totalmente nova. Non crin que fora tan diferente con traballar con adolescentes. Tes que cambiar moitas veces o chip de como traballas cos adolescentes a traballar con eles. Un ti a ti, tes que falales como se foran iguales que a ti. Entón, é diferente. Pois é unha nova experiencia, un modo diferente de traballar, tratar de axustarse á variedade. Entón, eu creo que vas diseñando estrategias que podes aplicar logo en distintos ámbitos do sistema educativo. É complicado chegar en calquer outro centro aos niveis de diversidade que atopas aquí. Aquí hai alumnado, todo en xeral ten unha bagaxe complexa. Todos están aquí por algo, todos tiveron algunha dificultade no sistema ordinario, os que viviron o sistema ordinario, e claro, chegan aquí con dificultades que noutros centros non atopas. Pero, en fin, para iso estamos os docentes, para adaptarnos e intentar sacar o mellor de cada alumno. O primeiro de todo, que me levo moi ben que a xente que está traballando aquí, iso é difícil. É difícil encontrar un equipo así que te sintas integrado. Ben, gústame moito. Despois ver que hai xente que aproveita esta oportunidade que se lle despois de anos, que sai cara adiante, que poden mellorar no traballo. Gústame ver eso. Sobre todo o ambiente que hai no centro. Moitas cousas, entre elas que estou moi a gusto. A convivencia co profesorado, que son moi poucos profesores, é moi boa. E o ambiente é moi relaxado e agradable. O certo é que neste eu noto unha organización mellor que me facilita o traballo. É máis fácil estar centrado no que tens que facer en cada momento neste centro. E o que te aporta é unha satisfacción a pesar dos insabores, das dúbidas, das incertezas, porque creo que de alguma maneira si estamos facendo un labor social importante, temos un relativo éxito co alumnado que acaba acadando os obxectivos que se marcaron cando viña aquí, ben fose ir a un ciclo formativo, ben fose aprender a ler e escribir, ben fose acabar indo á universidade. E cada un deses alumnos que remata aquí os seus estudos e que consegue continuar a súa vida académica ou laboral con un relativo éxito, no fondo acabas compartindo parte dese éxito.